Chega o momento de falar con Diego, con Lidia, con Anabela, con Carlos. Falamos con as usuarias e usuarios da APEN. Esta é a derradeira ocasión en que este 2025 imos falar. Que tal, moi bons días? A ver, que non vos escoito. Espera. A ver. Estades aí, non? Buenos días. Ai, carai, que forza, claro que estades aí. Estabades aí agochados. Que tal? Como estades? Moi ben, gracias. Mira, además, que me contestan todos a vez. Que sincronización. Bueno, hoxe de que imos falar na última do ano? Navidad. Que contestan todos xuntos. Isto é unha maravilla. Por qué? Por que o Nadal? A ver, vos gusta ou non vos gusta? Ahora non contesta ninguén. A ver, Carlos, a mí Diego. personalmente non me gusta moito. Por? Porque E logo? me parece que é unha época de consumismo. Home, sí. Se dicía Feijóo. Melendi que as navidades se inventou o Corte Inglés. Bueno, en certo modo non sei se se inventou, pero casi. Entre eso, que non son moi creyente, eso de que os viñeron e deronlle ao neno os regalos e tal, pois como que non mo creo moito. Pero o feito de que o Nadal hoxe en día, credes que é unha festa... a ver, comezou como unha festa religiosa e moita xente o celebra así, pero decías antes un apunte, tamén unha festa moi comercial, pero sobre todo unha festa humana de xuntarse. Que vos parece o aspecto máis importante do Nadal? A religión ou esta festa, digamos, familiar? Para min... Bueno, a ver, Carlos, deixamos a Carlos, Anabela. Sí, sin problema. Para min, por exemplo, sí que existen moitas contradicións no que é a celebración do Nadal. Por un lado, como decía Diego, o feito de ser unha festa moi consumista, por outro que nos contará logo a Anabela as celebracións particulares que facemos nos no noso centro, por exemplo, de todos os días ter uns detalles. A min particularmente gustanme estas festas. Me parece que, pois como dicía, que son unhas festas moi contraditorias, como somos os seres humanos moi contraditorios, non? Ponnos os sentimentos a flor de pel, o feito de xuntarnos, de falar ca nosa xente querida, coa xente que non temos cerca o millor o resto do ano, pois é unha oportunidade moi importante para relacionarnos, para compartir sentimentos, para limar as perezas que pareceme unha excusa perfecta para eso, para relacionarnos. E vos que pensades, antes iba a intervir a Anabela, é máis unha festa religiosa ou se xa case non queda nada dese carácter? Tío, como ves? Bueno, eu creo que cada vez é unha festa máis, a ver, me parece que é unha festa máis familiar que religiosa. Eu creo que antigamente era máis religiosa que hoxe en día. Familiar, eu creo que sigue sendo familiar. Que pasa? Que dentro de cada familia, cada un sabe o que vive, e hai xente que perdeu fillos familiares, entonces a xente o vive dunha maneira pois máis triste, máis, bueno, que non queren ter participación nestas festas o menos posible, entón non lles gusta, están deseando que pasen. Por outra parte, eu son da outra cara de pensar, a mí me faltan familiares tamén, pero manteño a ilusión da Navidad, aunque a miña filla xa é maior, ten 20 anos, pero para min sigue sendo unha nena, aunque lle regale uns tenis ou o que sea, a mí me fai ilusión, aunque xa non cree nos reis nin estas cousas, me fai ilusión darlle o regalo ese día. Non sei, para min siguen tendo ilusións. Quero ser como unha nena pequena, seguir mantendo esa ilusión, esas ganas de rirme nunha mesa, de poder beber, que nós non bebemos alcohol, non? Pero ese día poder coller un poquinho de viño e tomar unha copiña e pasalo ben. Non sei, é a miña maneira de pensar. E os demais como pensades?
Bueno, yo con la familia y tal. Bueno, yo la familia, la religión no sé mucho del tema. Yo por la familia y tal, estoy con los niños. ¿A ti te gustan as festas, Lidia? Estas festas o te parecen así un poquinho tristonas? A ver, yo es que no tengo abuelos, pero el que más quería perdí hace 4 años y sí lo recuerdo, pero intento mantener la ilusión, aunque esté triste. Yo quería decir es que cuando dije que eran un poco comerciales, por un lado hay un 50% que son comerciales, pero otro 50% que lo bueno que tienen es que son unas fiestas que yo creo que están hechas para los niños, porque creo que son los que más los disfrutan, pues con el tema de los regalos, de las fiestas, entonces creo que son los que más se alegran, porque son inocentes y entonces creen en los Reyes Magos y esas cosas. Y entonces yo creo que es algo muy bueno para los niños, pero para la gente mayor es consumismo total 100%. A min pareceme que o que quere decir Diego é que cando hai nenos na familia, pois é moito máis fácil e sincero diferenciar o que é unha festa religiosa do que é a ilusión da festa en si mesmo, non? As ilusións compartidas sempre son máis proveitosas, máis satisfactorias para todos, penso, como tamén decía Lidia, o efeito de ter a falta botar en falta a xente que queres, a xente que poideche haber perdido, pois son factores que nos fan pois reaccionar de forma moi diferente ante unhas festas que en principio, inda que fosen religiosas, pois hoxe en día cada un ten a súa forma de celebrar. E quería Lidia tamén intervir, ¿no? Sí, mira, no sé si me están escuchando los niños, pero yo de pequeña, no sé si tenía 7 o 8 años, creo que fui la única de mi familia, que noté algo raro en un Papá Noel que venía a casa. Noté algo en la nariz que era igualito al de mi tío. Y después me acerqué más y vi que era mi tío y me fastidió mi niñez. A ver, eso... hai esa maxia, non? De quen non se levantou, bueno, non sei vos, quen non se levantou unha noite de Reis ou unha noite de noite boa a Nadal para ver se veía pola chimenea Papá Noel os Reis Magos, ou quen non lle deixou esa copiña ou esa auga para os camelos dos Reis, esas polvoróns ou algo para que se comeran os Reis se viñan a casa. Non sei se vos facíades eso. Eu facía a miña filla. Sí. E meu irmán, que era un glotón, se comía todas as galletas, claro. Queres decir, un dos Reis Magos, queres decir, non? Sí, o Rei Mago era meu irmán e se mangaba todo as galletas que quedaban ali para que a nena ao día de levantarse, o día seguinte, tuvera todo. Os reis comeran todo, vamos, viñan cansados. Sí. Lidia. Pues lo de mi tío, eso que... A ver, no es que me levantara, es que estábamos todos los primos pequeños, los éramos pequeños y mi hermana, y claro, venía Papá Noel y era él. Teníamos que sentarnos en el colo de él y hablar de lo que queríamos, y era mi tío. Bueno, ¿y le pedíades cosas? ¿Moitas? Yo ya, cuando fui que era mi tío, ya dije, no hablé. Ah, ya non era lo mismo, ¿no? No. E al final vos traían as cousas que pedíades de pequenos ou non? Bueno, yo en casa de mis abuelos, a mí y a mi hermana, unos 7 regalos cada una. Caramba, más o menos. Caramba. Está Diego dicindo así coa cabeza, caramba, ¿no? A ti te traían menos, Diego, ou que? Me traían o que eu pedía, pero meus pais escondíamos pola casa, tiña que ir buscándoos. Bueno, con suspense. Sí, claro, eles ríanse un pouco, vendo aí como corría de un lado para outro, mirando aí se estaban no baño, se estaban na cociña, onde os meteran. Pero bueno, é o feito de ser neno e de disfrutar dos regalos. A ver, vamos a ver, idesme dicir que non tendes ilusión porque vos fagan algún regaliño así? A ver, eso sí. Yo tengo ilusión de dar y recibir regalos. Sí.
Y Yo, por ejemplo, a mi hermana... por perdón, dar, claro, por dar. a mi hermana le compré 3 cosas. Yo fui al Burger King por lo de Stranger Things. Y luego tengo 2 cosas más que no voy a decir, por si acaso me está escuchando mi hermana. Claro, no vaya a ser, ¿eh? ¿Cómo se llama tu hermana? Nuria. Nuria, apaga a radio. A ver, seguramente estará trabajando, pero no, por si acaso, apagar la Ai, radio. o mellor ten a radio no traballo. Eu que sei. Nuria, por favor, esta parte do programa non a escoitas, eh? Bueno, a ver, e vos que? Co tema de... Decía antes, creo que foi Anabela, me parece que antes tamén mesmo ensinou Diego, tamén está a parte consumista, a parte de recibir regalos e a parte de dar. Eso sí que lembro que o dixo Anabela. Que vos fai máis ilusión, recibir ou ir mercar os regalos, perdón, a escribir a carta dos regalos e logo ver como esas persoas os reciben? A min dar, sen dúbida, gústame. Prefiro ver a cara de alegría dos meus parentes ao recibir o regalo que moitas veces non esperaban, e non que me regalen a min, porque eu sempre o digo, eu teño un pouco de todo, con ter un prato de comida e unha cama onde dormir, que máis queres? Ai, que bonito, está que o bonito mundo, te quedou, eh? tanto como está o mundo. Pero, home, algunha ilusión terás que te algún regaliño que te guste, non? Ou non? Home, sí, pero tampouco pido moito porque senón non mo traen. Ah, bueno, entón pides cosas moi... como a min, que eu pido todo o que me traian e se pode ser moi grande e moi caro, mellor. Eu era os que escribía na carta dos Reis Magos, quero isto, Claro. e claro, al final quedaba a versión resumida. Sí, Lidia. Yo, por ejemplo, prefiero dar y ver las caras, como dice Diego, de los familiares, los felices que están. Pero yo no pido nada. Si me quieren dar, que me den dinero y nada más. Yo, a ver, espera. Lo que puedan. Eso se Yo chama sí, eso- regalo virtual, eh? No, yo si pudiera pedir, pediría cosas, pero son muy caras. Entonces prefiero dinero que me den y yo ahorrar. Pero se non as pides non chas traen. Para viajar a Japón, muy caro. Bueno, pero oye, que se non cho traen este ano, aforran e cho traen dentro Por de eso, dous. por eso pido dinero para ahorrar. Pero vete pedindo unha carta, dice, para cando podades, para o ano que ven ou para outro, viaxe a Xapón, non? Digo eu. Está muy caro, para 2 personas, para mí y para mi madre, que quiero ir con mi madre. Pero a ver, Cuesta vamos moito. a ver, non se trata de que veña Papá Noel ou Reis Magos, son magos. Claro, eles non entenden de cartos, eles che traen igual o regalo, non? No creo. Tendes esa ilusión vos de... Yo desde aínda? lo de mi tío ya no. No. E vos, en vez de pedir viaxe a Xapón, que pedides aos reis? A ver, Carlos, que lle pide? Pide algo, Carlos, ou non? Paz e amor no mundo. Oi, que filósofos estades hoxe. Estades moi... algo pediríades. A ver. A min o que me parece máis importante destas datas é o que falábamos, o que está sucedendo agora nesta conversa, non? É sempre unha sorpresa todo a forma de comunicarnos, a forma de intentar expresar cousas que normalmente non nos paramos a pensar, pareceme bonito pois ter unha naturalidade, unha forma de expresión auténtica e sincera. A mí o que me parece bo é que nestas festas o que hai é moito positivismo, entón vemos as cousas de outra maneira, pero Que bueno, pena que non se manteña todo o ano, non? exactamente. Bueno, eu tamén o que quería decir antes de que, porque este programa, cando nos damos conta, xa nos marchamos de aquí. Bueno, hoxe empezastes máis tarde, vos vou deixar rematar máis tarde, eh? Bueno, Non vos vou gracias, quitar, Fran. non vos vou quitar espazo, eh? Gracias. Quería recordar que Apen na Navidad, porque en Apen facemos cousas que están moi interesantes, a nosa asociación, que eu estou encantada, eu digo a miña asociación porque a recibo con moito amor e cariño, porque lle quero moito os meus compañeiros, o meu psicólogo, as dúas rapazas que son me está facendo reír o meu psicólogo Chema, a Pili, a Esther, bueno, a rapaza que está de prácticas, a Marta. E bueno, dito isto, me gustaría falar de que fixemos un festival de paixoliñas, no que cantamos os nosos Os nosos temas. Temas.
os nosos temas, Pero cantastes todos? Ou Sí. algunha que dixo, ai, non Yo vai a sí, ser, que yo chova sí. ou algo? no, cantamos o grupo de Apen, que éramos todos, ou seríamos 12 persoas ou así. Cantamos, hubo xente que nos veu a ver, da nosa asociación, e despois hubo xente de fora que veu tamén a ver como tamén viñeron outros grupos de corais que viñeron a cantar as súas paixoliñas, e bueno, estuvo estupendo. O meu compañeiro Carlos, que está aquí, repartindo os premios con outro compañeiro, bueno, eu presentei o festival con outro compañeiro meu, bueno, en fin, foi unha cousa moi bonita. E como vos sentides con esa apertura? Porque é unha especie de abrir as portas da vosa asociación á xente, aos veciños, que moitos non vos coñecen, non? Ou vos coñecen ou non saben como sodes, e como vivides, e como pensades, e as cousas que facedes, non? Sí, facemos moitas cousas que fan destas, o sea, por parte do que decía Lidia e Anabela, que fan destas datas unha época especial. Tennos todos os días, como decía antes, detalles para que nos entretengamos, para que pasemos bons momentos. Por exemplo, no lado práctico podemos ver que mañán temos unha comida que imos ir todos a celebrar xuntos e pasar un bo día. Temos un amigo invisible que tamén celebramos con un regalo para cada un de nós. Temos un árbol de Adviento, que non sei se pronuncia así ou non, pero que todos os días imos sacando del unha sorpresa para pasar o día. Ou se, por exemplo, imos ter un café cando cheguemos ao centro para falar un pouco das nosas cousas, estar un pouco relaxados, que hai pequenas cousas que fan desta época unha época especial, e como decía antes, moi natural na forma de comunicarse. Eu tamén quería decir que este domingo pasado, o domingo día 14, estuvemos en Brives, eu máis o meu compañeiro Diego, que tamén en si quere pode falar se o cree necesario. Bueno, estivemos en Brives, tocounos a Nabela e a min estar na zona do Belén, onde tiñamos tamén as cousas que facemos no centro, e vendíamos a precios asequibles. Hai que dicir que foi todo un éxito, moitísima xente nos comprou. E que fixestes, por exemplo, que vendíades? Pois sobre todo o que máis se vendía eran uns muñecos de galletas de jengibre que se vendían como churros, porque la gente nos lo compraba. Como muñecos de galletas de jengibre. Pues claro, bueno, sí. Sí, eran para colgar no árbore de Navidad. Chegan ao árbol, os comedes antes. É dicir, a norma é colgalos no árbol e logo comelos. No, porque son de tela. Claro. Bueno, pero Son entón non son de comer. Son muñecos. Pero son muñecos, pero son moi ben feitiños e moi bonitos. Hechos a mano. Feitos a mao, todo. Entonces todo o que había ali era feito a mao, e nos hasta vendimos o que había de... Ata a coroa que había. Ata a coroa que había. Non vendimos a mesa máis o couso de palla onde se sentaba Diego de milagro. Así que un pouco máis te quitan a silla, non, Diego? Si me la quitan y la pagan, yo no digo nada. Lidia, ¿qué quería decir? Lidia me estaba enseñando... Hacemos pulseras de punto macrame que vendimos el 10 de octubre, que es el día de la salud mental, y por eso estaba señalando que tamén hacemos pulseras. Sí, que facedes un pouco de todo. Tamén as vendimos en Brives. Hechas a mano, cada unha a unha. Tamén as vendimos en Brives. Eu que quería decir que quero darlle gracias ao meu compañeiro, que tamén pode decir que é o meu amigo, porque foi un placer traballar con el, porque en ningún momento me quitou a palabra, nin quixo saltarse unha venta e facerme ningunha putada falando mal.
nos compenetrábamos moi ben, bueno, que foi un excelente compañeiro de ventas, como compañeiro e traballar con el, genial. A verdad, non teño nada que decir del, é maravilloso. Eu ante tal discurso o único que podo dicir é gracias e dela. Que barbaridade. Oye, se sodes tan vos socios, o mellor podes montar unha empresa, Nunca se sabe. Tempo ao tempo. E os dous tendes tan boa disposición para a venta que foistes os que máis vendestes aí, o mellor, pois hai un germen dunha empresa, non? Bueno, non se sabe. Ai, non se sabe. Lidia, sí, contanos. Sí, es que tengo dos cosas, dos datos curiosos. Es que, aparte de la Navidad, voy a decir cosas de la Navidad. No sé qué pasa en mi casa, que yo no lo quiero ver. Están todos mis tíos y mi abuela atentos a cómo se viste en Nochevieja, o sea, en fin de año, la Pedroche. A mí no me interesa, pero quieren ver qué se pone. Y lo de... Y contratad a Diego porque en los pulseros, bueno, si vierais cómo iba detrás de cada uno por lo de las pulseras, a ver si se podía vender. Es un buen, como sea, vendedor. Tiene ese ánimo que no decaiga. Es decir, A veces soy un poco avasallador. Esa decisión, bueno, se llama ejecutivo agresivo. Pero es un buen compañero, Acabas de mencionar una cosa, acaba de mencionar Lidia. Está o Nadal, están as festas, están os reis, está Papá Noel e está o fin de ano, que é a festa que está dentro do Nadal, pero que quizáis unha festa de un carácter totalmente diferente, non? Sí. Dicíades que ese carácter non ten ese carácter religioso, é máis social, máis que familiar é social e é salir, non? A vos que vos gusta máis? A cena de Nadal coa familia ou sair de festa rachada no fin de ano? Contádenos. É que eu, por exemplo, xa non salgo en fin de ano, xa hai moito tempo. E ao mellor decides que son unha vella amargada, pero que non é o día máis apropiado para min para salir, porque sale todo o mundo, hai máis... Te agobias, non? É máis, sí, eu me agobio, é máis, ou colles unhas entradas nun sitio para ir a estar toda a noite, e para eso que ao mellor está todo petado, eu prefiro facer a festa na casa. Y yo aunque tenga 27 años, prefiero estar en casa con mi familia que salir. A ver, ¿qué hago saliendo? Yo igual. Y A min parece importante pois que sexa unha cousa espontánea. Se as festas, como falaban antes, poden ser consumistas, parece que nesa época, nesa data, pois está máis obrigado a facer algo concreto ou non valorar o que falábamos, non de tener unha naturalidade, un deixarnos levar polas apetencias que teñamos nese momento e poder pasar un momento agradable coa familia. A familia os amigos que non vemos o resto do ano, mellor, por exemplo, non? Sí, yo tengo familia en Valencia, por ejemplo, y no veo a mi primo mayor, pero a veces hacemos videollamada y todo, y hacemos el amigo invisible en mi familia. Son as datas que se prestan moito a isto. Vos agora, que vos gustaría? Porque sempre se pregunta, non? Chega o fin de ano, chega un ano novo, que lle pediríades a ese ano ou aos reis ou a Papá Noel ou a quen se encargue de traernos todas esas cousas? Eu o que lle pediría sería salud. Salud sí, para todos. A todos. Sí, eu tamén. Eu tamén. Y también para los que no pueden ir a los médicos, los que están, bueno, en unos países pobres. Home, que se soluciona a paz do mundo é o Sí, que eso di ri. todo o mundo, pero eso é imposible. É unha entelequia, eso. Vos credes que os reis magos non son tan magos, entonces, para solucionar Non eso? teñen tanto poder. No. No. Bueno, E nos menos mal que ainda polo menos temos que nos regale algo e ter un detalle para nós, pero hai moitos neniños no mundo que non saben nin quen son os reis magos e non teñen nin para comer, nin arroz, nin nada. Pero bueno, non podemos mirar as cousas así porque senón perdemos a ilusión. Claro. Temos que mirar as cousas dunha maneira positiva. un ollo na festa e outro ollo mellor en axudar e intentar axudar os demais, non? Sí, tamén pode ser, Pero sí. tamén hai que celebralas con ilusión eso, pero tampouco vendelas como un negocio, como fai Abel Caballero, cas luces de Navidad. Bueno, hai que decir que ese caballero que ti dis
en teoría o fai para que o comercio desa cidade pues tamén as luces, Sí, porque as luces un non hai mes e que medio antes, non? Bueno, oye, canta xente se conseguiu con esa iniciativa que fose a Vigo, estamos falando do alcalde de Vigo, do alcalde Caballero, e cantos cartos están redundando no comercio local. Hai que dicilo, a mí non me cae especialmente ben, pero recoñezo o bo facer do alcalde de Vigo. É dicir, todo o mundo fala de Vigo, todo o mundo va a Vigo. Non lestes outro día que había xente que viña de Portugal que Sí. se sentaba a comer en plena rúa porque que non hai sitio para ir. Non hai sitio, está petado, se me permitides a expresión Vigo, estes días. A fin de contas, nos guste ou non, a iniciativa parece que funciona, porque eso revirte en cartos para Vigo. Non sei que opinades vos, Que te parece a repercusión económica, Carlos? A ti te parece a medida que fixeron en Vigo, explotan esa parte do Nadal, parece que lles vai ben. Se saben sacarlle un rendemento positivo para, por exemplo, para Vigo, para a hostelería, para o que é o comercio, pois pareceme algo bueno. Si pode ter un beneficio para a población, para a ilusión da xente, sacarlle un partido beneficioso, me parece unha cousa boa. Eu tamén quería falar de, xa que estamos en Navidad, de pedir un desexo que o Deportivo poida ascender a primeira, se non pode ascender, Me estás tocando a fibra sensible. se non pode ascender, polo menos que gane se pode ser a Copa do Rei e sexamos o primeiro equipo de segunda en xogar unha competición europea. Eso se falabades antes de Intelequia, eso me parece unha utopía, pero bueno, onte se deu un pasiño así, Sí, ¿no? eliminou a Mallorca, o sea que estamos Además en a octavos Mallorca de final, xa. o que máis ou menos lle tiñamos ganas, ¿no? Por certas cosillas. Sí. Yo tengo que decir dos cosas. Yo aparte de Navidad y otro lo que dijo no digo del Deportivo. La primera vez que fui a un campo de fútbol, ¿cómo se llama este? El Riazor. Fui a ver el Deportivo y ganaron 4-0. Es raro, pero bueno. Y otra cosa, el consumismo de esto de Navidad empezaba muy temprano. Yo en agosto por ahí empezaba como, veía el turrón, veía cosas, los cupones, bueno, las cosas de ganar dinero. Y resulta que cuando vi, ponía el turno que más me gusta, desnuchar, como se diga en la marca esa, 5 euros yo. Madre mía, vas a ir bajando en Navidad. Y yo hace poco fui, cuando ya estoy bien, y aún seguía 5 euros. Aún hoy en día. Claro, son cosas que están demandadas, esos doces, quen non quere tomar un turrón, pues vai que ter que pagar o precio. Que vos parece? Porque a subida do prezos en xeral, en todas as aspectos da vida, subiu moito. Vos parece que celebrar o Nadal a nivel de, tanto a nivel de festa como de comprar alimentos, está todo moi caro, non? Sí, Sí. está todo moi caro porque aproveitan que son festas moi familiares, que a xente vai comprar o que dicía o que dicías ti, Lidia. sí, dicía Lidia, sí ou sí van comprar o precio que estea, porque todo o mundo lle gusta ter unha boa cena neses días. Entón, ainda se non podes comprar pois o marisco, pois compras outro tipo de pescado ou carne, que tamén vai polas nubes. Entón, ao final compras, pero para celebrar a festividade, pero os precios están moi altos por eso, porque claro, a demanda é moi alta e entón eles aproveitan para subir o precio. Sí, por ejemplo, el de Snutcher, que estaba hablando yo me acuerdo, es que no sé por ser repetitiva, pero es que el año pasado costaba 3 euritos o así, pero es que ahora este año cuesta 5. Por la inflación. Subió. O comemos menos turrón ou non comemos. Pero es que ese me encanta. Ou damos prioridade a ese marisquiño ou o turrón ou outro doce de Nadal, non? Por exemplo, nos Amancio Ortega regalounos unha caixa con pasteliños, detalles de Navidad, e xa temos comida toda, vamos, non nos Iba a decir, non durou, non? Non durou nada, non. E sodes glotóns? Vos gusta comer Sí, en Nadal? sí. Yo Sí, sí. sí, pero
Yo los mariscos lo paso a mi tío porque no me sienta mal eso, pero O qué? Que te sienta mal? el marisco no lo puedo tomar. Ah, no. No puedo disfrutar el marisco por eso. Vale, ¿me puedo sentar á mesa cando estemos Yo así tengo que comendo? dar marisco a mi tío, a mis tíos, Vale, pero bueno, e se non están os teus tíos, estou eu ao lado tamén o marisco, o collo Vale. estupendamente. Bueno, eu vos quería dar as grazas por confiar, por vir aquí a abrir os corazóns e falar sempre con esta naturalidade aquí a Radio Culleredo, e vos quería pedir tamén que continuedes vindo a partir de xaneiro, Sí, claro, A sí. semana Sí. do 14, e isto estou dicindo, si me escoita Cheme Parraguer, que andará por aí, bueno, a semana do 12, decir o 14, si queredes, comenzamos con vos tamén pois as tertulias do novo ano de 2026, esperemos que esteamos todos aquí. É unha actividade moi boa para nós, moi educativa porque preparamos os temas, entón temos que buscar información, temos que preparar o tema, Documentarvos, ¿no? documentarnos, Sí. exactamente. y en mi caso, Y entonces, aparte de aprender sobre cómo funciona el mundo actualmente, también nos da la opción de tener una postura crítica propia y no pensar como piensan las masas, sino pensar como un individuo. bueno, también perder el miedo, por ejemplo, yo que tengo miedo a hablar a gente que no escucho, por ejemplo, perder el miedo al hablar. También. Y bueno, y eso, y lo que dijo Diego. Si te digo que o teño eu levo 30 anos traballando e non me gustan falar en público, o sea que non te preocupes que eso nos pasa, eu penso que a todos. Bueno, aos 4 gracias. Nada, Gracias a gracias a ti. ti, Fran. Moitas gracias Moitas por gracias. recibirnos sempre tan ben, darnos esa confianza de poder vir aquí, expresarnos prácticamente o facemos o que nos dá absolutamente a gana. E sobre todo poder falar da actualidade dende o punto de vista cada noso da nosa asociación, que ao final o que vale que somos persoas tan válidas como o resto, e intentamos demostrar aquí que pensamos coa cabeza e non cos pés. A min parece un marco ideal para desexar a todos unha feliz Navidad. Feliz Navidad a todos. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Y feliz año. Feliz Navidad e felices festas a todas e todos vos e a toda a xente da asociación. Gracias por estar aquí. Vémonos e escoitámonos en xaneiro. Vale. Gracias. Gracias. Gracias.